Un recente estudo sobre o estado da duna de Corrubedo revela a gran perda de áridos do conxunto natural que ao longo dos últimos anos perdeu ao redor de 350.000 toneladas de area e 5 metros de altura. Para o alcalde de Ribeira, esta situación pon de manifesto que as medidas adoptadas en 1993, ano no que se prohibiu o acceso ao conxunto dunar, non tiveron o efecto agardado. O único que digo é o seguinte: quen meteu a pata en eses informes técnicos para que ahora que non se pode visitar, para que ahora que a temos que ver a 100 metros, pois resulta que casi non temos duda. Pois serán precisamente esos informes. Como é posible que eso se faga nos últimos anos ca máxima protección? Eu digo ben fácil: as medidas para proteger a duna ou foron ineficaces ou foron absolutamente mal estudiadas por eses técnicos. Por esta razón, demanda a Consellería de Medio Ambiente que realice un novo estudo para propoñer novas medidas que promovan a mellor conservación da duna, garantindo sempre a máxima protección. Polo tanto, o único que espero, eu agradezco todo tipo de dirección de ordenación do territorio, e que eses estudios e eses datos que levan a tomar esas decisións que sean os axeitados. Manuel Ruiz non descarta a posibilidade de reabrir a duna ao público, aínda que con control de acceso e visitas limitadas, para que ribeirenses e visitantes volvan poder desfrutar dun dos tesouros naturais de Galicia. Eu non digo que a visiten 1000, porque o que estou dicindo é que haya a máxima protección, a máxima. O que estou dicindo é que esa máxima protección non é a que se acordou e a que se motivou. Tampouco digo que esa protección sea que podan ir 100 personas. Igual son 2, que levamos moitos anos sin que poda ir unha persona ali e levou a perder miles e miles de toneladas e tal. E que outras dunas do mundo si son visitables.